a xente dice, bueno, que a carreira tanto rollo e cando cobramos, cando se fai. Bueno, a verdade é que eu os podo decir que algún problema desde que se firmou o acordo, e para chegar ao acordo pues, xa sabeis do camiño tortuoso que seguimos, desde que se firmou o acordo 21 de xuño e se empezou a tramitación que é obligatoria a nivel interno, ¿no? De informe, la asesoría jurídica, del informe de intervención, del informe de todo. Hai moita xente que cobra por facer informes. Entón todos teñen que informar, ¿no? Todos teñen que ter traballo. O problema é que iso retrasa todo e cando te colle un verán por medio, pues ainda retrasa máis. Esa é unha parte do problema que tuvemos para ainda estar sin que se acabe de resolver de toda esta cuestión. Ao marxen diso, hubo en algún desos informes alguna pega. Entón, houbo sectores da administración externos ao propio Sergas neste caso, pues, que plantearon pegas. Non sabemos moi ben por qué, non? Ou por celos, porque a función pública non había carreira, ou porque eran demasiados cartos, ou por lo que sexa. Plantearon pegas en esos informes. Cando en algún deses informes que é obligatorio plantean pegas, todo se retrasa. Tens que contrainformar e tens que esperar o seu informe favorable e, en fin, todas estas cosas. A día de hoxe, como estamos? Pois a día de hoxe, que por primeira vez esta semana tuvemos a reunión cos Sergas para falar da convocatoria xa, dos plazos para poder solicitar o grado de carreira. E o que vos podo dicir agora é que nas condicións nas que o Sergas quería convocar había certos problemas, o estuvemos discutindo. Xa temos o texto definitivo que saldría en Doga, xa están corregidos todos os problemas, iso é unha boa noticia. E o cálculo é que o luns, pode ser luns, martes, pero a día de hoxe o cálculo máis realista según o mundo Doga é que o propio luns se publique a convocatoria. Pode salir a plazo o martes. E en todo caso se publica o luns e se abre o martes, ou se publica o martes e se abre o mércoles, en todo caso o plazo vai ser ata o día 30 de novembro, o plazo de presentación de solicitudes de carreira. Como vai a ser o procedimento? Pois o procedimento consiste en que, se coñecedes como funcionou en parte, polo menos a enfermería esta última vez, é unha cousa similar. Vai haber cada persona que teña como mínimo 5 anos de servizos prestados, esa ficha vai a poder solicitar o grado de carreira, vai a ter que cubrir unha folla que se chama de autoavaliación, que consiste en que cada un de nós, digamos, se somos vos ou somos competentes, nos portamos ben no desempeño do traballo, hai 3 calificacións, digamos, baixo, normal ou alto, e tanto a calificación de normal como a de alto é suficiente como para pasar a avaliación e reconocer o grado de carreira. O grado, a cualificación de baixo non impide o acceso á carreira, pero si necesitaría, para superar a avaliación, algún mérito complementario que podría ser, por exemplo, 10 horas de formación. Que conductor chegaría. Esa autoavaliación, entón, é unha folla que cada unha das persoas que soliciten pues, terá que cubrir e autocalificarse, que eu son cojonudo. E logo, esa calificación que un se pon é contrastada polo seu mando. Estou de acordo ou non estou de acordo. Penso que é mellor do que di ou penso que é peor do que di. Se non hai discrepancias entre a persoa e o seu mando, pois a resolución de carreira vai para diante. Se hai discrepancias, entón ten que resolvelas un comité de avaliación. En ese comité de avaliación que ten que existir en cada hospital e en cada servicio de primaria está formado por 4 personas que designa a administración, por 4 personas que designan os sindicatos e dentro das persoas que designa a administración necesariamente teñen que haber personas do colectivo avaliado. Entón ese comité de avaliación é o que resolverá as
as discrepancias que puderan hipotéticamente existir na avaliación entre cada persona e o seu manual. Este sistema funcionou igual, xa digo, no caso de enfermería. De alguma maneira, por iso nos exiximos que o trato fora moi parecido na avaliación. E vos podo decir que con este sistema de avaliación pasou, a día de hoxe, ainda hai alguna resolución pendente a resolver, o 92% das solicitudes pasadas. Dice que non hai que ter medo que algunha xente dice a mí como me va a decir non sei que. Non hai que ter medo a iso, pero é evidente que a autoafirmación pois tampouco é suficiente. Algún mecanismo ten que haber, e máis no futuro eu penso que debería ser máis serio, digamos, o sistema de avaliación, por decirlo de alguna forma.